presidir esta sesión e presentar ao relator da mesma, que é Ramón Villares, a quen xa lle damos a benvida. Temos con nós o presidente da Fundación Otero Pedrallo, Víctor Freixanes, profesor, xornalista, profesor da Universidade de Santiago, xornalista, escritor, membro da Real Academia Galega, pero ademais ten unha faceta empresarial e foi directivo en diversos grupos editoriais en Galicia e en España, sexa Xerais, sexa Anaya, Alianza Editorial, ou agora mesmo en calidade de director xeral de Galaxia, de Editorial Galaxia. A Casa de Rosalía na Matanza, en Padrón, a Fundación Rosalía de Castro, e a Casa de Trasalba de Otero Pedrallo. É o resurdimento do século XIX e é a xeración Nós. Esas dúas casas son dous territorios de liberdade, son dous territorios de símbolo, de identidade, son dous territorios de dignidade dun país que queremos seguir sendo o que somos. E seremos o que queiramos ser, claro, ninguén nos vai regalar nada. Por tanto, para min é un honor, repito, estar aquí e é un honor presentar a Ramón Villares, que xa no medio desta intervención expliquei as razóns abondas para que el hoxe fale e que sexa el quen realmente sitúe no contexto e no seu pensamento a significación e a figura de Otero Pedrallo. Ramón Villares ingresou na Academia, como dixen, cun discurso alrededor de Otero Pedrallo que a Fundación Otero Pedrallo ademais publicou e que titula Fuga e Retorno de Adrián Solovio, ese personaxe de alrededor de sí que un día descubre o mundo diante do mapa de Domingo Fontán. E con Fuga e Retorno de Adrián Solovio e a figura detrás gigantesca de Ramón Otero Pedrallo, eu deixolles con Ramón Villares. Naturalmente non podo falar de Otero todo. Primeiro non sería capaz, segundo sería moito tempo. Entón, vou enfocar a miña intervención máis concretamente no perfil do Otero que podemos chamar intelectual da nación dormida. É dicir, non o Otero escritor, o Otero historiador, o Otero xeógrafo, o Otero xornalista, que tamén podría, calquera destos aspectos, podría soster un ou máis dunha conferencia, senón aquel Otero que, xunto con outros membros da súa xeración, se atribuiu e tomou sobre sí a responsabilidade de facer algo que el mesmo explicitou nun moi coñecido ensaio, pero que é moi ilustrativo neste punto, que é o ensaio que é o frecuente en todos os intelectuais europeos da altura, que é Morte e Resurrección. Non vou falar dese ensaio en extenso, pero con isto quero decir que Otero Pedrallo non só escribía romances, non só escribía libros de xeografía ou de historia, sino que se preocupou de entender cual era o pobo no que estaba e que futuro se podía diseñar para ese pobo. E iso fixo na condición de intelectual.